Que tal? Moi boa tarde. A ti interesa máis o xardín que o das procesións? A mí unha cousa non quita a outra, non? Tempo de procesión, sí, tempo de gozar da Semana Santa, pero tamén hai que atender os xardíns que están bastante abandonados. Vai pasando, ou pasou o inverno, estamos entrando na primavera, cando nos decatemos estamos en pleno verán e están que non se pode andar por eles. Ah, pero como lle metemos man? Vicente Manso, que tal? Pois tú tes unha boa máquina. Xa ves, o que pasa que estaba mirando a ver onde se arranca, non lle dou pillado o botón. Ten moitos botos. Como se chama? Porque isto non é un cortacésped dos de toda a vida. Este é un cortacésped profesional, pero este é unha máquina moi sofisticada que o que fai é pulveriza o césped, vale? É dicir, fai mulching. Mais aló do mulching. Como? Mais aló do mulching, pulveriza. É dicir, tú pasas esta máquina e desaparece o césped. Estás falando de mulching como se nós entendésemos o que é o mulching, que é... Bueno, contalo tú. Non, o experto é ti, pero supoño que será máis menos o que fai o robot cortacéspede, non? Cortar tan miudiño, que a erva cortada non se ve, pero en algún sitio ten que estar. E onde está? No terreno. No terreno. Pois isto vai aínda máis aló. Aínda o pica aínda máis. Porque leva un sistema que o que fai é centrifuga o céspede e corta-o tan fino que desaparece. Que ventaxas ten? Pois moitas. Evidentemente, fai abono. Incorporamos auga, é dicir, a esa porción de céspede que leva humedade, incorpora auga, o cal o céspede necesita menos rega. E, sobre todo, eliminamos a tediosa función de ter que xestionar eses restos. Iso é o que máis me convence a min. Porque iso de cortar o céspede, cortar a erva aí co cortacéspede para arriba, para baixo, xa lle chega a calquera. Pero logo, o feito de recollela e ter que desplazarte con ela ata un punto onde depositala, todo iso desaparece. Sí, claro, o que se trata é de xestionar os residuos no teu propio xardín. Que é o que estamos a ver agora, Vicente? O que facemos son xardíns ecolóxicos, vale? Iso, bueno, iso é unha abonadora, unha aboadora de césped. Abonadora. Pero bota auga e outros produtos? Non, está botando abono, vale. Claro, pero con esta máquina xa non precisaríamos diso. Sí, en certa medida sí, o que pasa é que aí fixades que estamos nun campo de fútbol. Aí estamos abonando porque o campo de fútbol é moi exixente. Pero por lo que decides a técnica do mulching ou do pulverizado, ten todo vantaxes ou ten algunha contra? Porque senón non entendo as máquinas que recollen. Ten todo vantaxes. É dicir, nós cando generamos residuos, pensade que nestes momentos ou ben na nosa casa temos un composteiro e facemos compost. Facer compost non é tan fácil tampouco. Hai que saber facelo. Hai que saber facelo, hai que removelo, incluso hai aditivos, bueno, bien. Se non facemos o compost na casa e o levamos malamente ao contenedor verde, que é o que fai moita xente. É dicir, non podemos levar os restos orgánicos do césped ao contenedor verde. O contenedor verde son restos orgánicos, pero de domésticos. Igual hai moita xente que se despista polo color verde. Non, é porque pon restos orgánicos. Residuos orgánicos. Pero este non é un residuo orgánico. Este é un residuo de xardinería, non ten nada que ver con eso. Que vai a ocurrir? Vai a ocurrir que os concellos, como lle enchamos os contenedores de restos de céspede, nos vai a subir a cuota do lixo. Hai concellos que crearon islas de compostaxe, como por exemplo o Concello de Santiago, que creo que ten 30 islas de compostaxe. Que están funcionando moi ben, Sí, entón tú podes levar a túa bolsa, métela no coche, levas a túa bolsa de restos e vacías ali os restos na isla de compostaxe. Déxame dicirlle a Juan unha desvantaxe enorme que ten esta máquina. Que hai que pagala. Desvantaxa? Canto lle botas? Non. Moitos cartos. Non. Supoño que isto será para A ver, as máquinas profesionales, esta é unha máquina a partir de 1 hectárea, de 1000 metros, vale? As máquinas profesionales, bueno, pero tú dixeronme que tiñas un xardín moi grande, tamén. Non se pode chamar xardín a iso. Teño unha ampla extensión de terreo, pero xardín non, porque para iso precisaba esta máquina. Bueno, non me dan os posibles para mercar unha máquina como esta. As tendencias actuales no manexo do xardín, no manexo do césped, é que non debemos ser esclavos do césped. Iso é o primeiro. Tú non eres esclavo do césped. Non para nada. Vale. Por iso teño abandonado. Por qué? Porque hai cousas que se chama biodiversidade, por exemplo. A biodiversidade ven cando deixamos zonas sin segar, que crecen as florciñas, que hai insectos, as abelliñas e todo o demais, vale? Entonces, ao mellor, no teu caso, segas unha pequena parte por onde paseas e o resto deixámoslo sin segar. As tendencias en Europa van por aí, Pero no inverno non se pode estar segando. Supoño que coincidiremos neso, non? Porque a erva está mollada.
Como faz para cortar Isto a erva no non, inverno? unha máquina profesional non lle importa que este mollada, segue igual. Pero, De contado, seguimos falando dos pero non diferentes somos métodos para profesionais. cortar o céspede. Marcial, como sempre que nos visita Vicente, repasaremos todas as medidas de seguridade necesarias para levar a cabo este tipo de traballos sen riscos, e a pesar das recomendacións, seguimos lamentando tragedias como a dese home de 61 anos que falecía en Oia tras emborcar a pá cargadora na que traballaba retirando esterco. Que puido pasar, Vicente? El quedou atrapado entre a máquina e a parede. Eu polo que lín na prensa, vale? Cando hai un accidente, o lógico é ir ao sitio, mirar que tipo de máquina usabas. Eu polo que lín na prensa, estaba utilizando unha mini pala. Esas pequeniñas palas retroexcavadoras que son sobrantes ao mellor da construción, porque realmente é unha máquina de construción para facer zanxas, para traballar incluso dentro de edificacións, en sótanos, vale? Que son máquinas moi manexables. En estes momentos no mercado hai moita venta de máquina usada dese estilo, vale? Entón, posiblemente esta persona comprar esa máquina para facer cousas na súa casa, pero que ocorre? Que son máquinas que volcan moi fácil, porque son máquinas moi estreitas. E se non se ten unha correcta destreza no seu uso, é moi fácil volcar con elas, vale? Se nos arrimamos a un cómaro, e pois hai outra cousa, esas máquinas levan unha cabina, un sistema ROPS, e levan tamén un cinturón. Posiblemente neste caso non levará posto o cinturón e ao volcar, posiblemente quixo saltar e quedou atrapado entre a máquina, que esa máquina pesa 3 toneladas, e a parede. Iso foi o caso. Ben, pois, por iso non nos cansamos de recibir a Vicente Manso e falar de todas as medidas de seguridade. De contado, seguimos con Vicente e poñemos a punto o noso xardín coas últimas tendencias europeas.